Cuando queráis. Pois estamos moi satisfeitas co resultado de hoxe porque ao final pois, chegamos aos 950 inscritos, máis todos os dorsales solidarios que temos tanto na plataforma como hoxe aquí, pois eu creo que polos as 1000 personas que viñeron aquí a contribuir de alguna maneira. E tamén estamos moi contentas e moi agradecidas porque, a pesar de que o clima estuvo regular, moitos participantes se animaron a vir. Non teño a cifra exacta de participantes, pero eu calculo que houve sobre 600 ou 700, pensamos que iba a haber menos. Y bueno, nada, esto todo gracias a la gente que nos ayuda, que nos apoya, que colabora económicamente, presencialmente, ayudándonos a organizar todo y que nos presta y nos da, bueno, todos los recursos que tienen y no, sobre todo ellos y los que vienen, que sin ellos sería imposible que tengamos esta suerte de poder conseguir esta participación. Ahora, pois nada, vamos a ter a convivencia que temos aquí todos os anos, que a convivencia xa da 8ª carreira das cidades de Vilamartín. Emplazaremos a todos os que estén aquí pois pa novena, po ano que ven, que nos contamos con organizala. Como dicía Belén, pois agradecer desde o Concello de Vilamartín, agradecer aos Sergas tamén o seu apoio institucional a nivel de comunicación, os doctores que veñen desde Ourense, que a verdad é para nós é un subidón contar con ese equipo que ven de Ourense, porque consideramos que tamén é un esforzo desplazarse hasta aquí. E nada máis, pois moi agradecidos aos patrocinadores, ás empresas grandes, ás pequenas, a todos os que están colaborando para que podamos outro ano máis facer unha aportación moi importante de Vilamartín ás becas de investigación do cáncer de páncreas.